falamos de migración, sempre poñemos en valor o traballo que facían os homes, o esforzo que supuña para as familias cando os homes inmigraban, pero tamén hai que falar das mulleres, do que aportaron, da labor que fixeron cando elas tamén saían do noso país e tamén cando quedaban aquí, cuidando da súa familia. Nestes paneis, estas 13 mulleres foron relevantes para a historia, foron mulleres escritoras que marcaron hitos na política, no ámbito social. Todas elas foron determinantes aquí, en Pontevedra, provincia, nos distintos concellos aos que vai a ir esta exposición nos vindeiros meses, determinantes alá, ao outro lado, e moitas veces determinantes alá, ao outro lado, aínda que permaneceran escuras nos distintos arquivos onde non aparecen os seus nomes, nos distintos relatos onde se obvia completamente a figura da muller, pero sabemos a día de hoxe que boa parte desa emigración que se produce non está constituída solo por homes. É un grupo moi variado, algunhas son moi coñecidas, outras son nais de familia, son persoas normalmente dunha época xa pasada, pero temos a dúas persoas moi presentes, moi activas, moi presentes na nosa vida actualmente, como é Teresa Taguas, e como é o caso dunha persoa tamén singular dentro da actividade delas, como é o caso de Lorena Lores.